cada vez hai máis xente pluriempregada, con horarios, ademais, que son ata perniciosos para a saúde. Por exemplo, Bernardo, os que traballan de noite, que hai moita xente, e que iso ten consecuencias para a saúde, non? Imos ver como responde o corpo cando traballa contra o reloxo biolóxico, porque cambiamos o horario, pero tamén cambia o funcionamento do organismo. Non queremos asustar, pero hai estudos que din que traballar de noite pode acurtar a vida nun 20%. Falamos, por exemplo, de persoal de enfermaría, transporte, panadería, vixilancia, limpeza, gasolineiras, todos eses profesionais que manteñen o mundo en funcionamento mentres a maioría pois dormimos. Pero que nota o corpo neses casos? Traballando de noite poden aparecer trastornos do sono. O sono durante o día é máis curto e de peor calidade. Fatiga crónica, cambios de humor, problemas cardíacos como hipertensión ou infartos, por exemplo. Cambios tamén na alimentación. Hai quen come peor, a deshora, o que pode afectar o estómago, o peso ou tamén a tensión. En consecuencia de todo isto, diabetes ou obesidade, xa que de noite queimamos menos calorías e, ademais, pode verse afectada a saúde mental, con máis probabilidades de falta de concentración, ansiedade, irritabilidade e mesmo síntomas de depresión a longo prazo. E logo está o impacto na vida familiar e social, nas relacións persoais. Vaya, imos a contracorrente e ás veces perdemos algúns momentos importantes ou de celebración cos nosos. Non queremos poñernos tremendistas tampouco, que todo o que nomeei é malo, porque podemos facer fronte a todos estes cambios no organismo con orde e con vontade. Pero imos poñerlle cara a esta situación. Hoxe estamos cun traballador nocturno, non sei se nota algún destes efectos. Adela Bértolo, compañeira, contanos, con quen estás? Pois estou con Fer Paz, que é conductor de ambulancias do Hospital Clínico de Santiago de Compostela. El combina horario laboral diurno con nocturno. Fer, contanos un pouquiño en que consisten as túas quendas de traballo. Pois eu fago quendas de 12 horas, fago 2 días de diurno, descanso 2 días, e fago 2 de nocturno e descanso 4. E que é o que máis che costa de traballar pola noite? Bueno, pois ao final, ao traballar de noite, como que vas un pouco en contra do resto de xente. Ao principio sí que se facía un pouco máis complicado cando empecé a traballar, pero bueno, acabas acostumbrando, pero ainda así, sí que cando saes sobre todo da segunda noite, como que saes un pouco derrotado, sobre todo se tes malas noites. Consideras que repercute na túa saúde? Bueno, a hora do descanso pode repercutir un pouco, sí, porque ao final, ao traballar toda a noite, polo día cando sales non descansas o mesmo. A mí pásame que, inda que saia ás 10 da mañá de traballar, non descanso como se dormira dende as 12 da noite ata as 8 da mañán, sabes? Entón, por esa parte un pouco. E despois da segunda noite sí que eu levántome como se tuvera resaca. Unha resaca mala. E a nivel de organización social, para facer planes cos amigos, coa familia? Bueno, pois os días que traballo de noite, pois intento, se me dá tempo, estou descansado, antes de vir a traballar, pois intentar facer un pouco de ocio, sempre que me dé. Pero sempre supoño que repercute un pouquiño, non a hora de organizarse. Sí, ao final, pois como que te limiten algunhas cousas, sabes? O mellor se queres quedar con os colegas pola tarde, o mellor non podes porque estás dormindo, sabes? Se te levantas ás 7 da tarde despois de traballar de noite, pois e ao final despois entras ás 10 outra vez, entonces como que tampouco che dá moito tempo, pero bueno. E algún consello xa para rematar para as persoas que como a ti traballen de noite? Pois paciencia, café, moito café, e bueno, sabelo levar. Pois moitas gracias, Fer, e vos, se estades na casa e traballades de noite, xa o sabedes, café e moita paciencia.
Grazas, Adela. Pois xusto antes non o dicíamos, o café nestes tempos onde hai que currar tanto e a deshoras. Ti, Pepo, que pola noite os actores traballáis bastante, non? Como levas isto que contaba este rapaz de sensación de resaca, de... Nada. É que o noso Pepo está con un buzo, nin sinte nin palete. Igual noite, día, mañá, pola tarde, dame o mesmo. Eu non teño sensación ninguna de agotamento porque como este traballo que fago eu é tan maravilloso, pois non é a mesma responsabilidade que teñen eles, que é outro tipo de cuestión. Pero a ver, eu é certo que traballo de maneira puntual de noite, cando teño actuacións ou cando hai xornadas nocturnas en rodaxes, pero sí que tive unha época que traballei de noite de forma continuada, cando fui un portero de discoteca, foron 11 anos, que tampouco foi pouco tempo, non? E a verdade é que eu sempre tiven a sorte de que durmo moi pouco. Eu con 4 horas, eu arranco e teño enerxía para dar e tomar, e ni sequera necesito tanto café como a Fer, porque o prezo que está o café, Fer, vas ter que empeñar a ambulancia, senón xa verás. Bueno, eu vexo que ten moito mérito, porque, a ver, alguén ten que traballar de noite, pero, eu creo que a noite foi inventada para dormir, e que é durísimo, pero sí é verdad que hai xente que dorme pouco, como di Pepo. Eu teño un veciño que traballou toda a vida de noite, e el dicía, eu quero traballar de noite, porque eu despois ainda fago unha vida polo día. Andaba o seu sueldo de noite, dormía unhas pouquiñas horas, e pola tarde ainda atendía a súa cuadra de vacas, estaba casado con fillos, o sea, levaba unha vida perfecta. Tamén é verdade que a xente de antes, Xiana, tiraba carros, carretas, non se queixaba, non sei agora a xente como levará estas cousas que conta María, Seguro, ademais falamos de traballar de noite, pero de sair de noite non fai mal ningún. Ven a ser o mesmo, sair de festa, ir ás raves. Claro, que aquí penso que o problema ven pola melatonina, que xusto a producimos entre as 9 da noite e as 7 da mañán, e cando estamos nese momento non producindo, desequilíbrase a nivel hormonal. A nivel evolutivo somos diurnos, pero ben é certo que hai xente que está feita de outra pasta, Pepo ou o veciño do que falaba. Totalmente. Pero sí o que di Xiana, non? Que se hai unha razón biolóxica, non, Gloria, a que un cando ten que madrugar moitísimo, currar de noite, pois que ten o corpo desasustado, non? É que cambia moito cando son a turnos, é dicir, ti tes esta semana turno de noite, o seguinte de mañá, o seguinte de tarde, non. A xente que traballa así, hai turnos... Sí, totalmente. As quendas, cando che toca... Cantidad de oficios. Pero hai xente, pois non sei, podeseme ocurrir como un locutor de radio que faga a noite. Efectivamente. Que ás 11 da noite para cubrir o turno, ou antes, ás 10 da noite, está na radio e termina ás 7 da mañá. Os nosos compañeros do Pensando en Ti, non? Efectivamente, neles estaba eu pensando. Un biquiño a Pepe Capelán, que está aí home aí madrugando. Marcial Mouzo é un exemplo de anos e anos e anos traballando na noite e levaba máis ou menos ben hasta un momento en que, claro, cansase. Se apetou, claro, lóxicamente. Cansanse. Pero non é fácil traballar de noite e sei do que falo. Non, tremendo. Bueno, pois un biquiño a todos os que traballen de noite e agora estén levantándose e vendo o termómetro.